Os alcaldes de Barbanza e Arousa súmanse á proposta do Concello de Ames de crear unha comisión para abordar co Goberno Central a gratuidade da AP9. Nun comunicado, os 4 rexedores aseguran que, a pesar de que a comarca conta cunha infraestrutura de vital importancia para a vertebración do seu territorio, como é o caso da autovía do Barbanza, esta artéllase tamén prácticamente como un ramal da autopista. Nos sumamos a esa iniciativa do Concello de Ames de convocar unha reunión entre o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible cos alcaldes polos que transcorre a AP9, a autopista do Atlántico, que conecta e vertebra prácticamente toda a fachada atlántica de Galiza. Ademais, dende a comarca da Barbanza, consideramos que somos parte afectada e implicada no asunto porque a nosa comarca, se ben é certo que non pasa o percorrido da AP9 por ela, si é unha vía principal para poder sair da comarca da Barbanza e, por exemplo, conectarnos coa capital do país, con Santiago de Compostela, ou con outras cidades tan importantes como a Coruña, Pontevedra ou Vigo, non? Segundo eles, os elevados custes das peaxes desta última impiden que moitos usuarios a empreguen, polo que é preciso avanzar cara a súa gratuidade total. Por esta razón, demandan que as peaxes sexan suprimidas en tramos estratégicos, apuntando o comprendido entre Padrón e Santiago. Se ben é certo que hai agora mesmo unhas bonificacións de ata o 70% para as persoas que son recorrentes usuarias da AP9, ou, por exemplo, que se conseguiu no Congreso aplicar unha gratuidade na viaxe de volta para todas as persoas que teñan o dispositivo de telepeaxe, entendemos que isto ten que ir a máis. Dende a Mancomunidade Barbanza e Arousa entenden que esta medida implicaría un pulo importante para os concellos da comarca, facilitando así a conexión entre eles e a capital galega, e tamén con outras vías como pode ser a A54.